Os veterinarios alzarán mañá de novo a súa voz ante a limitación do uso de medicamentos. Os profesionais pecharán as súas clínicas e concentraránse en diferentes puntos de Galicia e España e piden o arroupo dos propietarios de mascotas. Os profesionais da veterinaria non cesan na súa loita ante o decreto que limita o seu traballo ou atarlles as mans á hora de receitar medicamentos ás mascotas. O sector fará mañá un paro a nivel nacional que tamén se desenvolverá na comarca con peches nas clínicas veterinarias. En toda España vaise pechar por o Real Decreto, isto en loita contra o Real Decreto, seguimos mobilizándonos, intentando que a xente se movilice con nós, porque volvo a repetir, como repito todas as veces, que a quen afecta de verdade é aos animales, máis aos propietarios, e ademais de pechar, pois nos vamos a mobilizar delante das delegación do Goberno, en Santiago, en Coruña, en cada sitio. Eu irei a Santiago, a San Caetano, desde as 10 ás 12. Os veterinarios están a amosar a súa forza e a súa unión nesta loita polo benestar e o cuidado de calidade que precisan as mascotas. Eu noto que estamos moi unidos, os veterinarios, pero noto que a xente ainda non está o suficientemente informada, que parece que non se dan conta de verdade o que afecta. Sí que hai risco de morte de animales e de que as condicións non sean as idóneas. A ver, según como nos plantean o tema, a responsabilidade ao final parece que é do veterinario, pero a min, se me coartan a hora de poñer tratamentos e aos propietarios lles poñen pegas para conseguilos, a responsabilidade nin é miña, nin é dos propietarios. Entonces, de quen é? É da lei. Llobo lamenta que ata agora non haxa indicios de que se cambie a legislación e recorda que o que piden é poder prescribir e dispensar os medicamentos. Non hai avance ningún. Iso é o que máis loitamos, que é o que de verdade afecta aos propietarios e aos animales. E puxo exemplos de como esta norma afecta aos propietarios e as súas mascotas. A min, no fondo, esta lei casi nos beneficia. Por que? Porque eu cobraría por facer unha receita e que a xente fora a buscala a farmacia ou onde dispensaran os medicamentos. Non teria que ter aquí medicamentos que caducan, non teria que ter cartos parados, o sea, que no fondo casi me beneficiaría como veterinario. Ahora, non daríamos o servicio de calidad que estamos dando ou que queremos dar. Afecta a persoa porque chegaría aquí a buscar incluso un antiparasitario. Non é só o tema dos antibióticos, é calquera outro medicamento teria que vir aquí a buscar primeiro unha receita para despois ir a buscalo onde o dispensan. Entonces non ten sentido, serían aumentar o gasto, sería repercutir de primeiras no bolsillo do propietario. Pero despois, a hora de conseguir os medicamentos tamén se complica alongando prazos. Non sabemos os medicamentos que máis ou menos rotan por as patoloxías que existen nas nosas zonas e son os medicamentos que temos aquí. Son inmediatos, o sea, necesitas esta medicación, levas esta medicación. Da outra maneira, terían que poñerse en contacto cos que os dispensan e conseguiríano pois en un tempo que variaría. Nos aquí, por exemplo, hai xente que nos di que tardaronlle máis dunha semana en conseguir a medicación. Tempo que pode significar a vida ou a morte dun animal. Ademais, outra das cuestións é que as farmacias non poderían ter todos os medicamentos de veterinaria. Claro, agora nós temos a obligación de prescribir por nome comercial, non por principio activo. Entonces sería decirlle que ti tes que ter isto porque tal veterinario está acostumbrado a a prescribir isto, hai outro veterinario que está pois acostumbrado a outro medicamento, ou que ti sabes que funciona mellor no teu caso, non? Entonces terías que ter unha batería de medicamentos bestiales porque non sabes o que vas a mover. Ao contrario que nós sabemos máis ou menos o que movemos, sabemos como nos sentimos cómodos cos medicamentos e son os que temos aquí para dispensar. Dende que entrou en vigor esta norma, faleceron xa mascotas ao longo de toda España, algo ao que os veterinarios queren poñer fin. O que pasa é que non nos gusta dar esa publicidade porque é como afondar na ferida do que perde a súa mascota, non? O seu animal. Xa bastante problema teñen por perdelo como para que vean que había unha solución e que non se lle puso. Mañá diferentes puntos de Galicia e de toda España reunirán a milleiros de veterinarios que amosarán o seu rexeitamento pola nova normativa e agardan contar co arroupo dos propietarios de mascotas, os que animan a mobilizarse tamén en máis concentracións.